Ola, que tal, como están? Grazas por seguirnos un día máis. Hoxe, por suposto, analizaremos en tertulia os temas que deixa o día. Será nuns minutos. Antes temos o prazer de poder conversar aquí nos nosos estudos con Francisco Castro Miramontes, reitor gardián do convento de San Francisco, con quen queremos falar, entre outras cousas, do labor impagable que se está a facer no albergue de Xoán 23 para atender as persoas en teito e tamén a moitos composteláns que o están a pasar moi mal nesta situación de crise económica. Frei Paco, moitísimas grazas por aceptar, como sempre, o noso convite. Un prazer telo de novo por aquí. Pace ben, graciñas a vos por invitarme. Bueno, pois temos moito de que falar. Entre xaneiro e outubro, os datos son de onte mesmo, o albergue de Xoán 23 recibiu a 1.200 persoas, 600 delas para dormir ali. A cifra é tremenda, non? E pon de relieve o mal que o está a pasar moita xente agora mesmo, non? O albergue funciona desde o ano 1971, 42 anos de servicio á sociedade, de servicio ás persoas máis desfavorecidas. Ata o ano 2009 funcionaba simplemente como espacio nocturno de acollida, é dicir, pensábamos nesas persoas que están na rúa, que están de paso pola cidade, porque o albergue está pensado como un espacio temporal, pero, sin embargo, démonos conta xa que a raíz da crise económica había un rostro distinto de pobreza na nosa cidade que tiña que ver xa coas persoas mesmo que vivían aquí, que viven aquí, veciños nosos, e que se atopaban nunha situación límite. Nos tratamos de levar adiante unha tarefa fundamentalmente de asistencia porque é necesario, porque é preciso, 1.200 persoas o están precisando xa cada ano, pero logo tamén hai algo que nos importa moitísimo, que é a dignidade da persoa, non? Por iso, todos os servicios que temos están pensados sobre todo para facer que a persoa que se atopa nunha situación como esta non pase a liña vermella, que significa caer na exclusión, ou se está en ese estado de exclusión, nos poder ofrecer, se non solucións, oxalá puderamos ofrecer solucións a todas as situacións, cando menos si alternativas. En ese sentido, atrévome a decir que é un espacio humanizado, por eso a min gustame chamarlle máis que albergue, fogar. Trata de ser un pouco de calor de fogar para a persoa que se atopa nunha situación de desesperación debido sobre todo á precariedade económica, pero mesmo tamén, bueno, pois persoas que se atopan nun momento vital difícil. Nos tratamos de ofrecerlle os nosos servicios a través de un persoal que está contratado e que fai que 365 días ao ano as portas estean abertas, pero logo tamén a través do voluntariado da cidade, que creo que é moi importante. Profesionais da cidade, de Santiago de Compostela, que colaboran con nós de xeito completamente altruista e que así logramos que persoas que están vivindo esa situación de semi-marxinación ou marxinación, sin embargo, non queden completamente descolgadas do que é vivir en sociedade, non? Son cidadáns, teñen dereito e nos tratamos, en certo modo, de ser voz, rostro destas persoas. Falando da xente que se queda a dormir porque non ten onde facelo, teñen vostedes 25 camas, pero supoño que se verán saturados moitos días do ano, non? Como se afronta esa situación? Porque por unha banda hai que cumprir a lei, pero por outra non se pode deixar a ninguén na rúa, non? Que precise un lugar onde ter resgardo, non? No ano 2009 fanse estas obras de restauración ou rehabilitación ou de modernización mesmo, tamén con medidas de seguridade e todas as medidas tamén hixiénicas que se precisan para un lugar como este, de xeito que nós o que pretendíamos era precisamente ofrecer un servicio o máis amplo posible a estas persoas. Atopámonos con unha situación. Oficialmente, por normativa, temos 25 camas. Curiosamente, hai aí unha contradicción. Moitas veces a burocracia vai ou frecuentemente por detrás da sociedade e das situacións de emerxencia social, porque nos estatutos do centro que están aprobados oficialmente temos 32 camas. Pero, sin embargo, hai noites, excepcionalmente tamén, non é o habitual, pero hai noites onde chegamos a superar as 40 persoas que veñen a dormir a San Francisco. Que facemos? Bueno, pois hai unha cuestión puramente ética que temos que respetar, e ademais é a nosa filosofía de vida. Nós non podemos decirlle a unha persoa que non se quede simplemente porque unha norma non lo impide. Non hai hacinamento. O convento de San Francisco é moi grande, por tanto habilitamos outros espacios tamén con camas supletorias ou no seu momento mesmo con colchón se é preciso para que esas persoas non se queden na rúa, non? Pero si fago unha chamada de atención precisamente a isto mismo, non? O máis importante da sociedade son as persoas, non as normas. As normas teñen que adaptarse a esa realidade social. As normas teñen que buscar sempre o ideal da xustiza. Non podemos consentir que unha norma acabe xenerando unha situación de desigualdade ou unha situación de injustiza. Por iso nós, en ese sentido, temos moi claro, a porta de San Francisco ábrese pros pobres, dito así, dun xeito, bueno, coloquial, porque son persoas dignas como calquera outra persoa, pero San Francisco tiña como preferencia precisamente estar cos pobres. Por iso, bueno, eu sí digo, ademais, con certa satisfacción persoal, humanística,
que San Francisco segue a ser realmente o espacio onde a persoa que non ten a donde ir sabe que vai a ter un pouquiño de acubillo, algo que comer, algo que poñerse, digamos o que inmediatamente a nivel material é necesario, pero sobre todo tamén acompañamento, que non está nada mal nestes tempos que corren, onde estamos ademais detectando moito falta de autoestima e desesperación na xente. Non o diga vostede, pero digo eu, as institucións, as administracións, os gobernos que estean á altura, non? Porque se precisa que estean á altura das circunstancias. Estamos a falar das entidades públicas que son as que gobernan e, por tanto, as que teñen a capacidade e a autoridade para tomar unha serie de decisións, que tomen decisións en favor dos máis desfavorecidos, precisamente, vaya redundancia. Que as normas sexan unhas normas adaptadas a esta realidade social. Non exiximos saltar a lei, o que exiximos é que as leis sexan xustas, e este grado de exigencia é un grado de exigencia cívico, pacífico, por suposto. Non estamos pretendendo con isto armar unha revolución violenta, pero sí armar unha revolución que leve que haxa un cambio social de estructura, e iso implica un cambio de mentalidade. Se cambiamos de mentalidade, se nos damos conta que o que lle pasa a unha destas persoas pode pasarme a min, pode pasarlle aos meus, sen dúbida alguna estaríamos máis sensibilizados. Por iso gostame moito que veñan ao albergue a coñecelo colectivos da cidade, persoas que veñan a coñecelo, non para ver o que nos facemos, sino porque é unha forma de visibilizar, de dar voz, de dar rostro a estas persoas, a estos colectivos. De feito, moita da xente que pasa polo albergue vai simplemente a ducharse, non? Dicía vostede que hai xente que non ten para pagar a factura do auga quente, e entón ali pode, pois, a lo menos asearse, non? Quero dicir que é xente que ten un fogar, que o mellor ten un traballo, pero que pois, non chega a fin de mes, non? Simplemente. Unha das cuestións que nos preocupan é precisamente porque en este círculo están entrando persoas que ata o de agora estaban excluídas, afortunadamente, persoas que tiñan traballo, persoas que saían adiante cos seus propios medios, pero unha das cuestións que percibimos desde o ano 2009, efectivamente, é que o servicio de duchas, que é o servicio de duchas diurno, non o nocturno, que está pensado para as persoas que pernoctan. Sin embargo, efectivamente, hai xente que vive en Santiago e que ven, ás veces, ali pois, a dar unha ducha. Non? Isto fai nos pensar, evidentemente, que por unha cuestión de ou non ter auga ou non ter auga quente. E, por tanto, en ese sentido, atrévome a dicir que é un signo negativo que fai pensar que, efectivamente, a crise económica está facendo moito daño nas economías familiares. Achéganse familias con menores, porque vostedes non poden atender a menores, non? Supoño que tamén por unha cuestión de estatutos e de normativa, non? Pero danse moitos casos de pais con fillos pequenos que necesiten axuda, que vayan pedir ao albergue. San Francisco é un espacio absolutamente aberto á solidaridade con calquera persoa sin ningún tipo de discriminación. Sí que é certo que por unha cuestión efectivamente legal nós non podemos, non debemos atender directamente situacións de menores de idade, eso teñen que facer os servicios sociais da Xunta de Galicia ou quen corresponda, pero nós sí estamos atendendo a pais, nais de familia que sabemos que teñen nenos. E, por tanto, indirectamente tamén sabemos que se beneficiamos a esos pais, a esas nais, estamos beneficiando a estos nenos. E logo tamén colaboramos directamente con outras entidades sociais, como poida ser Red Madre, como poida ser Vagalume, que directamente sí atenden estas situacións. Entón, en ese sentido, San Francisco, digamos, non ten un concepto autocéntrico, se pode decir así, senón expansivo, a solidaridade na súa máxima expresión. Por tanto, nós non solamente atendemos as persoas que veñen a nós, senón que na medida do posible tamén tratamos de prestar apoio a esas outras institucións, entidades, fundacións, calquer tipo de institución, en definitiva, que estea a realizar unha tarefa de ben pros demais, non? Sobre todo pros colectivos máis desfavorecidos. E como se arreglan para facer máis con menos, que é unha frase que utiliza moito agora mesmo a clase política? Como se fai iso? Primeiro, con ter unha vontade clara de facer o ben aos demais. Creo que isto é importantísimo, non? Estamos nunha crise económica que, o meu modo de ver, é consecuencia dunha crise de valores humanos. A avaricia, o ánimo de lucro, bueno, pois todo é o egoísmo, en definitiva, elevado a súa máxima expresión e que incluso logo acaba focalizándose ali onde estamos, as propias institucións públicas moitas veces, non? En ese sentido, por eso penso que é moi importante cambiar o chip, ter unha mentalidade de eu quero facer algo polos demais, porque podemos facer algo polos demais, pero non por unha cuestión de caridade mesmo, senón por unha cuestión de xustiza social. E logo tamén poñer medios sobre a mesa. Se temos realmente uns medios, sexan moitos, sexan poucos, isto o sabedes perfectamente as nais, na economía doméstica. Con moito ou con pouco, unha nai sempre fai que o seu fillo este ben, os seus fillos estén ben. Bueno, pois en ese sentido vos, as mulleres, e as nais particularmente, poderíades nos axudar moitísimo a ter ese concepto de economía xa non en un sentido capitalista,
que ao fin e ao cabo é, para min, senón en un sentido moito máis amplo de unha riqueza que se xera compartida fai que todos vivamos millor. Entón, sinceramente, penso que é unha cuestión de sentido común, de sensatez e de sensibilidade, evidentemente. E para a xente que nos estea vendo e escoitando neste momento e que queira colaborar co albergue, como pode facelo? Pois hai moitas posibilidades. Unha primeira é o simple feito de coñecernos, é dicir, que saiban exactamente que o que estamos a facer, porque nos aplicamos moito unha filosofía que é acción-reacción. Non nos importan os números, importanos a persoa concreta. De feito, funcionamos moito de un xeito práctico que é tal que así, esta persoa ten este problema, que podemos facer? Eu igual non podo facer nada, non sei que facer, pero sí sei de alguén que pode facelo. Póñome en contacto con esa persoa. O sea, facemos unha intermediación social tamén. Logo, evidentemente, pois hai unha colaboración directa que é a través dos útiles, das materias, dos materiais, das materias primas que ofrecemos. Fundamentalmente, alimentos. É certo que ese servicio presta estupendamente ben a cociña económica, que tamén estamos coordinados, pero sí, tamén é certo que nós temos un almacén de alimentos tamén para determinadas familias, colaboramos co Banco de Alimentos. A posibilidade de roupa. Sí que nos piden moita roupa, sobre todo en época de frío, en época de outono e inverno. Temos un almacén de roupa. Roupa de home, sobre todo? O mundo da rúa é maioritariamente e con diferencia masculino, sí, efectivamente. Para que se fagan unha idea, damos o ano, creo que son máis de 4.000 pezas de roupa interior. É dicir, hai unha demanda tamén grande en este sentido, e algo que nós queremos coidar moito, porque vai non só por unha cuestión estética, senón por unha cuestión de dignidade persoal. Cando unha persoa se ve ben vestida, cando unha persoa se sinte a gusto, cando unha persoa está aseada, bueno, pois é unha persoa que se sinte mellor consigo mesma e se sinte tamén máis potenciada para poder facer algo en favor da sociedade, non? A perruquería, por exemplo. Sí, teñen vostedes servizo de perruquería, non? Que non é nada superficial, non? En absoluto, é por unha cuestión de dignidade da persoa. É un servicio gratuito para as persoas, evidentemente, que contrastamos que están nunha situación límite, pero, novamente, pro mesmo, cando unha persoa se mira ao espello e se ve ben, síntese millor. Estamos xa facendo aí un efecto productivo, non? Para que esa persoa logo poida ofrecer o mellor de si mesma aos demais. E logo tamén moi importante, o tema da hixiene, o tema sanitario. Todos os días o albergue, gracias ao persoal que está ali, límpiase absolutamente, desinfectase, coídase moitísimo o tema da hixiene. Tamén pedimos sempre aos usuarios que, de algún xeito, colaboren tamén en este sentido co aseo persoal. Por iso é moi importante, produtos de limpeza ao longo do ano suponnos un gasto, un consumo importante. Por eso, algo tan sincero como... Pero se poden levar ali directamente. Sí. Se poden levar directamente o albergue, produtos de limpeza, pezas de roupa, sobre todo para homes, que é o que máis falta. En bo estado. En bo estado. Bueno, iso dámolo por suposto, non? Aínda que terán visto vostedes un pouco de todo, non? Sí, ás veces damos por suposto demasiadas cousas, pero sí, temos ás veces un concepto de que un dá o que cae da súa mesa as migallas, non? E iso a min parece indignante realmente. Non des nada a outra persoa que non darías ao teu propio fillo, por exemplo. E nestes momentos que fai tanto frío, notase aumento de xente no albergue ou algunha xente que estaba na cidade pois xa non está, o mellor marchou a outros sitios con mellores temperaturas? Que é o que pasa nestes meses? O colectivo das persoas sin teito transeúntes que están de paso pola cidade suelen ter xa, digamos, un ciclo, uns roteiros, incluso para ir de cidade en cidade. E é curioso porque, efectivamente, en algunha ocasión, algunha persoa nos ten comentado que nestas épocas vai cara ao sur. Evitan, por tanto, os fríos do norte, tiran cara ao sur. Pero sí que é certo tamén que os que permanecen na cidade, os que están na comunidade autónoma, os que están nas cercanías, e cando veñen aquí a Santiago de Compostela, lóxicamente, fan uso do albergue con maior intensidade. Simplemente, cando chove, fai frío, pois, lóxicamente, estáse mellor no albergue, baixo teito, tomándose un café con leite, tranquilamente, que non estando na rúa pasando frío, non? Entonces, en ese sentido, sí, hai un repunte aí, pero sí que é verdade tamén que no colectivo destas persoas que están de paso é un tanto anárquico. Un día podemos ter no albergue 17 persoas, 18 persoas e outro día 40 persoas a pernoctar simplemente, sen contar tamén as persoas que durante o día pasan por ali. Antes falábamos de como axudar, de como colaborar, dicía vostede, pois artigos de limpeza, de higiene persoal, pezas de roupa, ou supoño que os alimentos a través do banco de alimentos máis ou menos funciona ben, non? Sí, os bancos de alimentos funcionan moi ben e ademais temos unha boa sintonía agora mesmo, co cal, sí, mellor a través dos bancos de alimento, pero, bueno, tamén evidentemente nós si facemos chegar
chegar, comprometémonos a que facemos chegar estas mercadorías, estos alimentos a familias, a persoas concretas que sabemos que están nunha situación de precariedade. Precisamente con esas familias que están en unha situación moi complicada, traballa Xuntos Podemos, non? Esa organización que empezou con moita forza, eu creo que fixo cousas moi interesantes, eu creo que a que tamén podemos axudar, non? Tamén calquera compostelán que nos este vendo, non? Porque ten un contacto directo con familias que o necesitan, non? Isto funciona moi directamente, non hai aquí unha estructura nesta organización como hai noutras, non? O mellor, ou dás esa sensación. Xuntos Podemos naceu no ano 2009 como unha campaña solidaria a pé de rúa, non está institucionalizada, como tal non ten un estatus nin de organización, nin de asociación, nin de fundación. Xuntos Podemos somos ti máis eu. Por que? Porque en este momento estamos falando deste tema, porque un dos obxectivos de Xuntos Podemos é precisamente levar a axenda do que se fala na cidade, que existen persoas, que existen rostros concretos de persoas que están en situación de limitación. E logo tamén organízase periódicamente unha serie de campañas que tratan de recaudar fondos tamén, que esos fondos destínanse a distintas institucións benéficas da cidade. Parecíanos que o máis práctico era ofrecer esos medios a esas institucións, porque ao fin e ao cabo son quen ten xa experiencia precisamente nestos eidos, non? Por iso colaborouse no seu momento coa Cociña Económica, por suposto co Albergue San Francisco, colaborouse co Cotolengo, colaborouse con diversas entidades da cidade que están a realizar unha laboura esencial, fundamental, pois a hora de tratar de levar un pouquiño de esperanza tamén ás persoas que peor o están pasando. Outro aspecto que me chamaba a min a atención, a información que íamos lendo estes días, é que reciben vostedes a moita xente ou que está enferma ou que ven de recibir a alta no hospital e non ten onde quedar, non? Tamén é unha situación particularmente dramática, non? Algo que seguramente van a comprender os nosos televidentes inmediatamente. Estamos en tempo de fríos, catarros, as gripes virán. Nós temos a fortuna, supoño que ti máis eu temos a fortuna de que se caemos enfermo non faltará unha camiña, estar baixo teito e alguén que nos traiga pois, un vasiño de leite quente para tomar unha aspirina ou unha medicación, non? Imagínate eso mesmo, pero nunha persoa da rúa, literalmente na rúa. Temos casos de persoas que están nunha situación de precariedade de saúde, pero bastante alarmante, é que, bueno, pues non hai realmente un centro agora mesmo habilitado que poida facer unha continuidade no tratamento ou na convalecencia desta enfermidade. Teñenos chamado directamente de distintos hospitais médicos para decir claramente, mira, teño que darlle alta a esta persoa e acábame de decir que literalmente está na rúa. Lóxicamente a rúa non é o mellor lugar para poder pasar unha convalecencia. Por tanto, si fago unha chamada de atención ás autoridades sanitarias para que presten atención a esta cuestión. Hai un tema tamén moi importante. No colectivo das persoas que están na rúa hai problemas psiquiátricos serios, moitas veces sin diagnosticar e sin tratar. E iso implica que a persoa sufre, está mal, está illada completamente pola propia enfermidade, porque iso fai moitas veces que haxe un estigma social hacia estas persoas, e logo tamén porque bueno, pues son un perigo no sentido de que en un momento dado son persoas que poden perder perfectamente a súa noción da realidade e mesmo poder chegar a facer un dano, non? Nos isto decimos desde o respeto absolutamente e do cariño tamén hacia estas persoas, non? Por iso si é importante que as autoridades sanitarias de algún xeito tomen conciencia de que ademais isto está indo a máis. Estamos a facer nesta entrevista xa varios chamamentos ás autoridades, ás institucións para que fagan o seu traballo, non? Quero dicir que supoño que recaen vostedes e que vostedes fan todo o que poden, encantados de poder facelo, pero ás veces nin é a súa obriga, nin teñen moitas posibilidades, non? De facer cousas. Estamos un pouco no mesmo, non? Chamada de atención aos que nos gobernan. Nos estamos facendo algo por pura convicción, así ven sendo xa desde o ano 1971, porque temos un concepto moi humanitario da vida, porque comprendemos que unha persoa frágil é antes que nada en concepto franciscano o noso irmán, e por tanto temos que interesarnos e tratar de axudar a esas persoas, pero si, persoalmente, como cidadán, sí que o digo abertamente, creo que as institucións públicas, neste caso, estamos a falar do Concello, posto que é a autoridade inmediata pública na nosa cidade, tería que tomar unha maior resolución á hora de apoiar estas causas. Nós estamos facendo un traballo que o meu modo de ver debería de facer o propio municipio. Non é que os franciscanos teníamos que ter o único albergue da cidade destas características de atención nocturna das persoas. Cando menos se o temos, apoiádenos o máis posible, simplemente porque estamos a falar de cidadáns que teñen os seus dereitos, estamos a falar de situacións de dignidade das persoas. Entón, en este sentido, sí que fago novamente unha chamada de atención,
porque, en definitiva, as cousas públicas son de todos, e son bens que temos que poñer ao servicio dos demais, particularmente dos máis desfavorecidos, porque aí demostraremos que somos moi demócratas, porque aí demostraremos que somos moi solidarios, porque aí demostraremos, en definitiva, que estamos nunha civilización que nos damos en chamar unha civilización posmoderna. Xa que o teño por aquí, gustaríame preguntarlle tamén polos actos que se están a preparar para celebrar ese 8º centenario da peregrinación de San Francisco de Asís a Compostela, actos que está a preparar a Xunta. Non sei se vostedes están inmersos tamén nesa celebración ou están un pouco á marxe desa historia que parece pensada para revitalizar económicamente a cidade ata que chegue o próximo Xacobeo. Nos bastante temos con tratar de manter aberta esta pedazo casa que temos, que a historia nos legou e que afortunadamente sigue sendo tamén a casa dos máis desfavorecidos, non? Efectivamente, nós estamos centrados no noso traballo fundamentalmente. A evocación de Francisco de Asís como peregrino para nós é moi entrañable. Sabémolo a través da tradición, hai unha serie de lendas mesmo locais, pero tamén en todo o norte de España, pero sobre todo porque hai un escrito, chamemos de biografía, ou en todo caso un escrito que fala das orixes do franciscanismo, dei Fioretti en italiano, as Floriñas de San Francisco, que no capítulo 4 fala expresamente desta vinda de San Francisco a Santiago de Compostela e da fundación do que hoxe sería este convento de San Francisco. Para nós, por tanto, é algo que evoca a nosa historia, sentímonos moi felices, pero que temos moi claro é que temos unha vocación común con Francisco de Asís, que é estar cos pobres. Por tanto, cal é a mellor homenaxe que lle podemos facernos a Francisco de Asís o vindeiro ano e ao longo de todos os anos? Estar cos pobres. Por tanto, non estamos preparándonos nada en especial, celebraremos a nivel religioso, como frades que somos, a nivel social neste compromiso cos demais, e logo sí que é certo que todo o que sai nos medios de comunicación é unha programación que ten en marcha o Xacobeo, que trata, bueno, pues como sempre, de dar a coñecer a Galicia ao mundo, e que trata de facer que veña a xente á cidade. E iso está ben, non? Está moi ben. Se activa a economía cidadana, estupendo. A todos nos axudará. Sí, por suposto que sí, pero sí que é importante eso mesmo, non confundilo. Trátase dunha programación a nivel cultural que está preparando a Xunta de Galicia, que nos colaboramos na medida tamén en que non lo piden, pero eso sí, que o convento de San Francisco sigue sendo o mesmo convento de San Francisco que era ata o de agora. Bueno. Seguimos adiante ca tarefa cultural, no arquivo, na biblioteca, no Museo da Terra Santa, ca tarefa de atención social ás persoas máis necesitadas, ca tarefa religiosa, evidentemente, e tamén cunha tarefa económica que é pouco coñecida na cidade, o Hotel Monumento San Francisco. Sabes quen é o noso auténtico sponsor na tarefa social a través do albergue? Hotel Monumento San Francisco. Un concepto de economía distinto á economía capitalista que tanta marxinación ten deixado no camiño da vida. Un concepto de xeración de riqueza, pero que non é para nós, senón que facemos circular de tal xeito que tamén os usuarios do albergue acaban beneficiándose de algún xeito desta actividade comercial. Falando desa conmemoración do ano que ven, non parece que vai a ser doado que teñamos por aquí o Papa Francisco, non? Por moito que nos gustara que viñera, non? Pero non parece que vai a ser, non? Ten moito que facer no Vaticano. Sería para nós especialmente agradable. Cando digo para nós, digo si é cogallo desta peregrinación de San Francisco a Santiago de Compostela, sería unha boa noticia seguramente para toda Galicia, porque realmente é un home, ademais, que está marcando unha liña moi importante, non? Gústalle a vostede como está a facer? A min impresiona. Ten moitos admiradores, A min impresioname. Vexo en él, ademais, un novo Francisco de Asís. Sen dúbida alguna, creo que o Papa Francisco é un home moi sensato, que ten moi ben amueblada a cabeza como bo xesuíta, pero que ten un gran corazón franciscano. E en ese sentido, desa mistura, dese equilibrio, penso que está xurdindo, non? Que é un home que está encandilando realmente non só os católicos de a pé, digamos, sino a sociedade en xeral. Sen dúbida alguna, creo que un home ao que hai que seguir, porque estános, ademais, marcando unha dirección concreta que é a dos valores humanos, fundamentalmente, e, por tanto, que nos pode axudar, porque non, a recuperar un pouco o sentido da vida desde o compromiso e desde a vivencia da paz e do ben, que é o lema dos franciscanos. Se viñera a Compostela, seguro que ia ata o albergue, non? Si, tiña de feito xa, ademais, preparado unha carta persoal para enviarlle a él, invitando, por suposto, se ven a Santiago de Compostela, a que veña a visitarnos o albergue. Estou convencido, ademais, que él se sentiría especialmente a gusto ali. Bueno, pois veremos que pasa, supoñemos que virá, non sabemos cando, pero agardemos que sexa axiña. Hoxe témolo que deixar. Frai Paco, moitísimas grazas por aceptar o noso convite, por estar, como sempre, aquí explicándonos todo o que fan por axudar os demais. Moitísimas grazas. Pace ben, graciñas a vos. Imos facer unha pequena pausa para publicidade, despedimos a Frai Paco, incorporamos os contertulios de hoxe e empezamos a facer o noso, o de todos os días, que é analizar a actualidade que deixa o día.